Un ano máis, ese van 19 chega a Pontevedra unha das citas culturais máis agardadas para os peques da casa, os domingos do Principal, un dos festivais máis veteranos en Pontevedra. Son 19 anos de Domingos do Principal e son 19 anos de éxitos. Por aquí, por Pontevedra, durante estes 19 anos, pasaron as mellores compañías e os mellores espectáculos de teatro, danza, do que de todo o Estado, por suposto os galegos, eso os primeiros, pero de todo o Estado, e este ano, ademais, vamos un poquinho máis alá, porque vai haber algún europeo despois dos Pirineos, no? Dos Pirineos para arriba. Este ano haberá 7 compañías, 17 funcións, 7 domingos de actuacións, en sesión de mañá e de tarde, unha cita onde poderemos desfrutar do clown, do teatro de actor, de todas as vertentes que nos ofertan as artes escénicas. E quixemos tamén un pouco abarcar todos os ámbitos escénicos. Traemos desde clown, teatro de actor, monicreques, danza, por suposto, música, audiovisuais, humor mudo, un pouquiño de todo, non? E como non, por 21 euros poderán obter o seu abono para 7 espectáculos, un agasallo orixinal e divertido para este Nadal. Un abono para 7 funcións serían 21 euros e hai un abono para as funcións de mañá e hai un abono para as funcións de tarde, é dicir, as de mañá cubren todas as de mañá e as de tarde todas as de tarde, son 2 abonos diferentes. Eses abonos son un fantástico agasallo para o apalpador, para Papá Noel, para os Reis Magos. O agasallo pode ser para os nenos e as nenas que van a disfrutar dese espectáculo ou tamén pode ser para os papás e mamás que mercarían as entradas para ese espectáculo. Dende o 21 de xaneiro ata 11 de marzo poden desfrutar deste evento e mercar as súas entradas na web do Pazo, no Facebook, en Tiquetea, e como despacho físico terán o Pazo o Principal e a partir do 15 de xaneiro tamén a Casa da Luz.